cooperativa ten, digamos, tres patas nas que se basea. A primeira é o rebaño, a produción gandeira en si mesma. Despois tamén temos as colmeas, que para a produción de mel, produción de própoles e derivados, digamos. E a terceira pata do banco sería os traballos forestais, que realizamos tanto para a comunidade de montes, a nosa propia, outras comunidades de montes alleas e tamén particulares. Aquí na parroquia xuntámonos 4 mozos con, digamos, inquedanzas ambientais por recuperación da nosa parroquia, do monte en concreto da nosa parroquia. Preparamos un proxecto, preparamos a presentación diante da Asamblea da Comunidade de Montes e diante tamén fixemos unha presentación diante dos veciños en xeral, sen ser comuneiros. E iso, houve unha aceptación popular espectacular. Non sei se porque a xente vía que o monte necesitaba un cambio ou tamén, digamos, por un pouco achegarnos á ruralidade que esta parroquia tuvo e que agora, pois, ao estar aquí na costa e estar tan cercanas a grandes cidades, pois, estábamos perdendo. Nós temos un acordo coa Comunidade de Montes para a cesión de 50 hectáreas para o aproveitamento do pasto, pero sí que é certo que podemos ocupar moita máis zonas xa que o monte tanto comunal como o privado estaba prácticamente abandonado ata que nos chegou o rebaño ao monte. Digamos que temos moita accesibilidade a moito terreno, xa que o abandono nesta zona era prácticamente total. A ver, o rebaño, as necesidades que ten é sacalas a comer todos os días, digamos. Teñen a rutina máis ou menos de salir a partir das 9:30, 10 da mañán e ata as 4:30, 5 da tarde. Na nosa zona temos carreteras moi cercanas ás zonas de pasto, polo que sí que é necesario controlar o rebaño para que non acceda a esas zonas, digamos, conflictivas. Tamén contamos con 3 pequenos peches de ao redor de unhas 10 hectáreas totais. Metémolas neses peches e elas poden comer e pastorear ben e nos ao mesmo tempo non complicarnos a vida pastoreando días complicados e quitar carga de traballo adiante. Todo vendemos a particulares, despois tamén facemos unha vez ao ano a festa do cabrito espeto, aí na playa detrás da playa de Limens, no Frendoal, e vendemos casi o 30% da produción, ao redor duns 35 cabritos, 36, andan aí todos os anos, máis ou menos. É un xeito de valorizar o noso produto, xa que amosamos, digamos, unha vez ao ano, amosámoslle aos veciños os produtos de primeira calidade que se poden facer no seu monte e aproveitando unha riqueza que ata agora estaba abandonada. Digamos, o rendemento ambiental en control do mato do rebaño é algo incontestable. As zonas onde había acacia aquí no monte, onde pasa o rebaño habitualmente, están finiquitadas, é dicir, non temos agora acacia na zona habitual do rebaño. O máis alá do cambio que é moi visible e moi notorio do traballo que fan as cabras no monte, tiñamos un monte cunha cantidade grandísima de brosa, de mato que nos medraba e que nos supuña un problema económico grande para poder retiralo e evitar o risco de lumes. Dende que están as cabras, este traballo fano elas, pero que ademais o máis positivo que nos valoramos de que este aposto da serra no noso monte é a posta en valor para toda a comunidade de veciños e veciñas que fixeron co monte. Houbo incendios no noso monte, por desgraza, houbo varios. O máis importante, aparte, afectou esta zona que está xusto detrás miña, ademais, no 2006, 2007, arrasou todo o que está por aí por detrás, que foi cando, de feito, decidimos mudar todo o que é monte comunal dese monte de Vilariño que está ás miñas costas. Agora ten, bueno, algo de pino e carballo, pero seguimos tendo o problema de ter eucalipto concentrado na propiedade privada. Entón, sigue habendo, a pesar do noso traballo, sigue habendo bastante problemas porque, ademais, o eucalipto témolo, hai moitísimas propiedades que xa non se saben de quen son, está o monte descuidado, hai un problema aí latente que, aparte, se agrava co tempo.